Dobre triunfo de Ares na Liga A. Chapela consolida o seu liderado na Liga Femenina e o Puebla venceu en Cedeira, deixando o liderado da Liga B no aire ata a última xornada. Esta fin de semana viviuse unha nova xornada da Liga Galega de Traiñeiras na que os primeiros clasificados das Ligas A e Feminina reafirmaron o seu liderado. O Porto de San Vicente do Mar abriu a competición coa disputa da 13ª bandeira Virxe do Carme na Liga A, e seguindo a estela dos resultados anteriores, Ares deu un novo golpe na mesa ao vencer na proba. Foron os máis rápidos en completar o percorrido no campo de regatas e superaron con marxe os segundos clasificados Tirán, e o podio pechou no Chapela. O mellor clasificado da comarca foi Rianxo, sétimo en San Vicente do Mar. Cabo rematou no 9º lugar e Urme foi a última clasificada. A Liga A viviu unha dobre xornada e o domingo foi a quenda da 36ª bandeira Princesa de Asturias, que se disputou no Peirao de Castropol. Nesta ocasión, a proba estivo máis igualada, aínda que Ares volveu a levarse o gato a auga logo de impoñerse a traiñeira local por menos de 8 segundos. Tirán foi terceira e nesta ocasión Rianxo firmou o quinto mellor tempo. Cabo da Cruz rematou novena e Urme décima. A xeral está liderada por Ares, seguida de Chapela e Tirán. Os mellores clasificados da comarca son os remeiros de Rianxo, quintos. Urme ocupa o 8º posto e Cabo o 11º. O sábado tamén houbo competición na Liga B e estaba en xogo a 7ª bandeira Concello de Cedeira. A regata estivo moi reñida entre dúas embarcacións, a traña da Puebla e a de Chapela. Tras unha proba non apta para cardíacos, os pobrenses fixéronse co triunfo e ondearon a bandeira. Chapela foi segunda e os líderes e locais pecharon o podio, mentres que o cuarto lugar foi para Ribeira. Na xeral, Puebla segue segunda, pero a curta diferenzas co primeiro clasificado, Cedeira, a tan só un punto. A vindeira fin de semana decidirase o campión na derradeira xornada da Liga B. En a Liga Feminina, a competición desenvolveuse o domingo en Castropol coa terceira bandeira feminina Princesa de Asturias. As actuais líderes, Chapela e Wofco, non tiveron rival e conquistaron as augas asturianas para firmar o seu quinto triunfo da temporada. Cesantes foi segunda e Rianxo terceira, con Cabo cuarta. Logo desta regata non hai moitos cambios na xeral, liderada por Chapela e seguida de Cesantes e Salgado Perillo. Rianxo é cuarta e Cabo da Cruz quinta.